Bueno, no día de hoxe quixemos concentrar a tres dos temas como son o aforro enerxético, a mobilidade e o ciclo da auga. Onte estuvemos tratando todo o tema relacionado con tema de residuos a nivel municipal e hoxe creo que temos un panel apretado pero moi interesante, ¿no? Nesta primeira parte, que é a do aforro enerxético, pois contamos coa presencia do INEGA, representado por Rosa Núñez, que é a xefa da Unidade Técnica de Planificación. Despois vai tamén a comentarnos Mariluz Rivas, que é a directora de zona de Precero, sobre algo bastante interesante, sobre todo nestes momentos, que é todo o tema do biometano, que nos afecta bastante ás axudas públicas dos concellos, porque todos os vehículos que nos din que poden ser subvencionados nos din que teñen que ser eléctricos ou a biogás, pero nos atopamos con problemas no mercado para poder mercar eses vehículos e poñelos a funcionar. Co cal, bueno, está moi ben que vayamos coñecendo cales son as estrategias das diferentes empresas para todo este mundo e que nos explique cal é a situación do biometano. E despois, bueno, pois temos a Miguel Negral, que é o xefe de Servicio de Medio Ambiente do Concello de Lugo, que, bueno, temos moito falado nestes últimos meses sobre infraestructuras interesantes para os concellos e que creo que no Concello de Lugo teñen moito que decir no que é a eficiencia enerxética, ¿no? E despois teremos unha mesa redonda na que se incorporará Noemi de Gimicode, que é unha empresa nova, pero que tamén nos pode aportar cuestións interesantes.